Que tal, como están? Benvidos. Rematamos a semana de entrevistas cos nosos representantes políticos co goberno local. Acompáñanos a tenente de alcalde, María Rozas, para tratar os últimos asuntos que están de actualidade na nosa cidade. María, benvida, moi boas. Moi boas. Bueno, pois temos unhas cantas cuestións pendentes, algunhas delas bastante polémicas, e sobre todo, xa dicía eu durante esta semana que pasaron vostedes moitas horas no salón de plenos, porque houbo plenos de todo tipo. Imos comezar por esa aprobación definitiva dos orzamentos, que ademais é a súa área como Concelleira de Economía e Facenda. Aprobáronse xa definitivamente, polo tanto, as contas para este 2018, péchase un capítulo que nos agarda agora, María. Non sei como vive vostede sendo a responsable, non, da área. Pois, efectivamente, pechas un capítulo, non? Aprobamos os orzamentos de forma inicial en xaneiro e despois dun período de exposición ao público e de alegacións, pois fomos este mércores a un pleno para resolver as alegacións e para aprobar o orzamento de forma definitiva. Xa falamos en moitas ocasións, é un orzamento de algo máis de 110 millóns de euros, un 7% maior ao ano anterior, que é resultado da captación de fondos que fixemos durante estes anos e que ten eses 4 eixos principais que para nós son tan importantes, non? O eixo de políticas sociais, onde hai un incremento pois sustantivo, as políticas culturais, o reequilibrio territorial, apostando polos investimentos no rural e nos barrios, e a Compostela Verde, non? Moitas propostas de investimentos pois nas nosas zonas verdes e, sobre todo, tamén de sendas peonís a través dos ríos. Pechase ese ciclo e agora pois comeza o ano 2018 con moita obra pública, algunha xa iniciada, aínda que non estiveran os orzamentos definitivos aprobados, sí que pudimos iniciar algúns expedientes. Temos un ano 2018 que nos espera con moita obra pública, con tamén moita dinamismo cultural. Hai moitas propostas no ámbito dos orzamentos de cultura que permitirá pois recuperar ese dinamismo cultural que tiña a nosa capital no pasado, non? Con concertos musicais, con actividades culturais, tamén deportivas, vinculadas ao ocio. É unha proposta de orzamentos que eu creo que augura un ano moi positivo para a nosa cidade. Eses orzamentos, como estaba previsto e como xa sucedera nesa aprobación inicial, foron tamén facilitados polo BNG e polo PSOE, de alguma maneira permitiron que eses orzamentos saíran adiante. O PP votou en contra das contas, pero chama a atención que tanto BNG como PSOE sí estaban de acordo en que eses orzamentos saíran adiante, pero non estaban de acordo en que se rexeitaran as alegacións presentadas pola CIGA. Efectivamente, a verdade é que a min tamén me chamou moita atención a postura que tomaron o Bloque Nacionalista e o Partido Socialista que a resolución das alegacións, non? Os motivos polos que podes alegar un orzamento son motivos moi tasados por lei, porque senón pois entrarías nun círculo vicioso que nunca aprobarías un orzamento se en eses momentos, en ese momento de exposición ao público, hai oportunidade de introducir pois novos criterios políticos ou intereses ou demandas. O criterio para alegar un orzamento é o mesmo criterio de toda a vida no Concello de Santiago, non? É un criterio técnico. As alegacións aos orzamentos tiñan 2 informes técnicos de rexeitamento, sin embargo, pois, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, eu creo que por outro tipo de intereses, pois posicionáronse en contra de rexeitalas, non? É curioso, é moi curioso, porque, repito, é o mesmo criterio que se utilizaba cando gobernaron eles en Santiago, é o mesmo criterio que se utiliza pois, en todos os concellos e administracións do país onde están gobernando, non? Pontevedra, Lugo, Vigo, Deputación da Coruña, é exactamente o mesmo, non? Entonces, foi un criterio moi incoherente e penso que tamén moi irresponsable, pero bueno. Vostedes creen que fixeron o correcto, rexeitando esas alegacións? Nós tiñamos 2 informes técnicos que decían que non cumprían ningún dos motivos polo que hai que alegar un orzamento, polo que se pode alegar un orzamento, 2 informes técnicos que decían exactamente o mesmo, un por parte de persoal e outro por parte pois da intervención municipal. O Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego fixeron o seu voto en contra dos informes técnicos. O que creo é que as reivindicacións que presentaba a CIGA nesas alegacións de orzamento son reivindicacións lexítimas, pero que o espazo para dar esas reivindicacións son outras non nunha alegación ao orzamento, non?
Ben, pois quedaron definitivamente aprobados. Por lo tanto, como decimos, eses orzamentos, e quería seguir falando de orzamentos, neste caso dos orzamentos participativos, porque esta mañá comunicábanos Martiño Noriega no resumo dos acordos tomados na Xunta de Goberno, esa apertura dun expediente sancionador á empresa que xestionaba os orzamentos participativos. Neste caso, recordamos que houve un erro no reconto das votacións, nos cálculos, ábrese este expediente, non sei vostede se nos podría explicar algo, posto que tamén é da súa área, e falamos moitas veces tamén deste problema con vostede. Pois, efectivamente, nas votacións realizadas no último proceso de orzamentos participativos, se recordades, houve un erro por parte da empresa contratada á hora de realizar a carga do reconto dos votos en urna. Cando se cargaron eses datos pois na plataforma, houve un erro, quedou que inicialmente os resultados do proceso que nos pasou á empresa foran uns resultados erróneos. Aos poucos días, cando revisamos toda a documentación por parte do Concello, detectamos dito erro e a empresa pois usanouno, non? Mais eses datos xa se fixeran públicos, o resultado deses erros pois é este expediente que acabamos de iniciar, non? É unha proposta de sanción dunha infracción leve, entendendo que foi un error, pero que foi un error que tivo as súas consecuencias, xa que públicamente inicialmente se deron uns datos, despois se deron outros, co descrédito que eso pois se contempla, e tamén retrasou pois todo o proceso de resultados finais, non? Na Xunta de Goberno de hoxe abrimos o inicio pois dun expediente sancionador. Actualmente terán en torno a 15 días hábiles para presentar alegacións ou para recurrir dita proposta. No caso de que non recurran, haberá unha sanción que é a que tipifica a lei para unha infracción leve que é de 3.000 euros, en torno a 3.000 euros. En todo caso, non sei se para vostede este feito empañou de algunha maneira ese proceso de orzamentos participativos, que era un pouco a súa gran proposta, non? Ou a súa gran iniciativa deste goberno, e así o pensan dende a oposición, sobre todo dende o PP, critican moito que ao final a súa gran proposta se quedara nun proceso cheo de altibaixos. Non sei vostede como ve a estas alturas. O proceso de orzamentos participativos é un proceso moi innovador que necesita ir madurando co tempo, e como todo proceso novo, pois ten os seus erros e os seus acertos, non? Eu son consciente deso. Nesta ocasión, ademais, houve un erro por parte da empresa que, por suposto, pois non é de agrado de ninguén, pero todos somos humanos e todos erramos, non? E ademais, foi un erro que non tivo consecuencias, porque se detectou aos poucos días, e corrixiuse aos poucos días, e asumimos a proposta que caería con esta modificación dos votos, asumímola con recursos propios, non? Quero dicir, non houve consecuencias, nin houve pois ningunha proposta que se quedara fora do proceso. Eu penso que será un proceso que co paso do tempo pois irá mellorando, como todos os procesos novidosos, e como pasou pois en outros concellos onde se implantaron orzamentos participativos, e que da propia experiencia tamén hai unha aprendizaxe, non? O que sí que creo que a oposición, en concreto o Partido Popular, pois intentou utilizar partidariamente os orzamentos participativos, e o resultado foi moi malo para eles, non? Porque fixeron acusacións moi graves sobre o proceso que despois se demostraron que eran falsas, na liña do que suele facer o Partido Popular, que acusa e despois pois se demostra que as súas acusacións son falsas, entonces perden todo tipo de crédito que podan ter. Eu creo que xa están pois descreditados totalmente, e ademais, pois no caso dos orzamentos participativos, fixeron unha campaña moi desleal e ademais moi agresiva, non? Quedaron desacreditados, os orzamentos participativos chegaron a Santiago para quedarse, cada vez a participación da xente é maior, a pesar de que é unha proposta nova que ainda se ten que coñecer. Para min está sendo unha experiencia moi enriquecedora, non? Porque temos a oportunidade de que
veciños e veciñas de Santiago que nunca tiveron ningún tipo de vínculo coa institución, nunca tiveron ningún tipo de canle coa institución, pois agora participan e non só participan, senón que teñen a capacidade de decidir en onde se gastan pois, os seus impostos. Non? Eu penso que eso é o importante, empoderar aos veciños e que os veciños teñan esa capacidade de decidir que se fan cos seus impostos nas políticas públicas. Ben, pois volvemos ao Salón de Plenos, porque o mesmo día que se aprobaban os orzamentos definitivamente, tamén se celebraba un pleno, un debate sobre o estado do Concello, sobre o estado do municipio, onde a verdade hai que dicir que tampouco escoitamos nada novo, porque é certo que nós, pois, por exemplo, aquí nos debates, nas entrevistas, máis ou menos xa temos a idea feita do que pensa cada partido de como está a evolucionar o noso Concello. Aí expuxéronse as ideas e a visión de cada representante da corporación municipal, e vimos un relato realizado por vostedes, por Compostela Aberta, de como creen que está evolucionando a nosa cidade, o relato da oposición que ven diferente, non? Para eles, vostedes non están xestionando nada ben, nin o día a día, nin as grandes decisións ou negociacións, como, por exemplo, o que levamos falado sempre, pois o proxecto da intermodal ou o proxecto da depuradora. Con que sensación se queda vostede despois dese pleno, dese debate? Recordamos que é un debate, simplemente que non hai ninguna votación, senón é poñer en común un pouco esas ideas. Pois eu creo que o alcalde na súa intervención, máis a nosa voceira de Compostela Aberta, Marta Lois, fixeron unha intervención que resumiu moi ben a situación na que nos atopamos, non? Dende unha reflexión e un recordatorio de que era de Compostela, como estaba Compostela, foi algo menos de 3 anos, a nosa chegada, non? Todos eses anos escuros que vivimos na nosa cidade, gobernada polo Partido Popular, que todos coñecemos, non? Con moitos casos pois que acabaron no xulgado e que acabaron con moitas dimisións e gobernando finalmente como alcalde o que iba de último na lista. Esas épocas escuras e de parálise para a cidade tamén aproveitaron as súas intervencións para facer un resumo das políticas que se iniciaron nestes 2 anos e medio de goberno, non? Os cambios que houbo das políticas que había pois antes co goberno anterior, non? Que pasan por un impulso nas políticas sociais, un impulso decidido nas políticas sociais con incrementos sustantivos nos orzamentos que se destinan a elas, non? Estamos a falar que cando chegamos había un orzamento para a área social que inclúa políticas sociais, emprego, mocidade e igualdade, un orzamento dun 6 millóns de euros, agora superamos os 10 millóns, é un incremento e un esforzo importante que se fixo por apostar en poñer o orzamento en políticas sociais e tamén hai que dicilo, ao mesmo tempo que se saneaban as contas do Concello, ao mesmo tempo que se saneaban e que cada vez se reducía a débeda, isto é importante dicilo, non? Porque é cuestión de prioridades, pódese facer, pódese incrementar as políticas sociais e ao mesmo tempo reducir débeda do Concello de Santiago, sanear as contas. Fixose unha aposta importante polas políticas sociais a través de melloras no servizo da axuda no fogar que entrarán en funcionamento dentro de pouco, a través tamén desa renda social que se puso en marcha co goberno actual e que ademais inclúe a todas as persoas, tamén as persoas migrantes, con axudas de cooperación ao desenvolvemento, con un incremento de casi de 3 veces máis nas becas de comedores escolares e de material escolar, non? As políticas sociais, un dos nosos eixos principais, o foron durante estes 2 anos e medio e continuará sendo no futuro, e tamén o reequilibrio territorial, apostar por investimentos no rural e nos barrios, esa Compostela verde, facer tamén da nosa cidade un lugar onde o verde, onde as infraestructuras do verde, os lugares, espacios de ocio verdes, teñen un maior peso, e as políticas culturais, non? Que recuperemos ese pulso que tuvo nosa cidade no pasado, os que somos de Santiago, que recoñecemos a nosa cidade unha cidade inmensamente cultural, a capital cultural do país. Fixo ese relato, tanto o alcalde como a voceira de Compostela Aberta, Marta Lois, e tamén un relato do que buscamos para o futuro, non? Do que esperamos do futuro.
o dixemos moitas veces, o 2018 será un ano de obra pública, decía o antes ao inicio da entrevista, non? Será un ano de obra pública para Santiago, obra pública enfocada pois nos barrios e no rural, será tamén un ano con moitas actividades culturais e un ano tamén no que continuaremos consolidando pois os ha iniciado, non? En políticas sociais, en políticas de emprego, en políticas de igualdade, que pusemos a Santiago de forma pioneira a nivel estatal en políticas de igualdade, como pode ser a campaña de Compostela en negro, non? En contra da violencia machista. E tamén será un ano no que seguiremos pois empoderando a veciñanza en políticas de participación, orzamentos participativos ou a rendición de contas do vivo, que a institución, o Concello de Santiago, estea máis cerca dos veciños, non? Que teñan esa posibilidade de interactuar co equipo de goberno e ademais, pois, o 2018 é un ano no que estaremos máis cerca de conseguir pois infraestructuras que son importantes para Santiago, como pode ser a intermodal, non? Que está encamiñada e que está xa iniciada. Sen embargo, como dicía, a oposición non ten esa visión que teñen vostedes, evidentemente. De feito, vostedes destaca moitas cuestións e dende a oposición creen que non están a cumprir as expectativas con respecto a todo ese discurso, que na práctica vostedes non están a cumprir con todo o que propuxeron e con todo o que propoñen actualmente. Vostedes están convencidos de que as cousas están marchando ben? Bueno, a oposición ten que facer o seu traballo, non? Que é ser oposición. Eu creo que os datos e os feitos desmontanlle pois o seu argumentario, non? Por que digo isto? Porque cando chegamos no 2015 a oposición poñía en cuestión que uns que viñan das rúas, sen experiencia política, sen experiencia de xestión nun concello, a excepción do alcalde, tiveran a capacidade de xestionar o Concello de Santiago, non? E o que demostramos 2 anos e medio máis tarde é que captamos fondos para o Concello de Santiago sen ningún tipo de precedente no Concello, non? Captamos case 20 millóns de euros de fondos de financiamento para diferentes propostas e servizos públicos do noso Concello sen ningún tipo de precedente en Santiago, non? Nos, que supostamente, pois, había que nos acusaba de que non sabíamos xestionar, non? Eu creo que a oposición está a poñer o foco en cuestións que son ordinarias e fanas extraordinarias, non? O posicionamento que tivo o Partido Popular no pleno de debate de Estado do Municipio creo que é un posicionamento que demostra que non hai alternativa actual ao goberno, non? O Partido Popular enfrascouse en falar de polémicas que son polémicas creadas, polémicas ficticias, non? Como pode ser pois o tema do pregón do Antroido, en vez de enfrontar pois os problemas reais que teñen os veciños e veciñas de Santiago, non? E para eso estamos nós, pois para resolver os problemas que podan ter de déficit de investimentos ou de déficit de mantemento nos barrios e parroquias, un mantemento que tamén triplicamos desde que chegamos, non triplicamos, multiplicamos por 10, estou me confundindo, porque temos case un importe que é 10 veces máis que o que chegamos no 2015, non? E iso é que realmente lle preocupan os veciños, que lle soluciones o seu día a día, os problemas que teñen, non políticas polémicas e inventadas como a do Partido Popular co pregón do Antroido, non? E despois eu vin pois a un Partido Socialista e un Bloque Nacionalista Galego que ás veces caen en incoherencias, non? Dende o goberno sempre lle agradecemos que en cuestións importantes, como pode ser a aprobación ao orzamento ou outras cuestións, pois facilitaron a súa aprobación, non? Tiveran un posicionamento responsable cara a veciñanza de Santiago. Pero sí que é certo que están caendo en certas incoherencias que, bueno, dentro do que cabe parece que
que están máis preocupados polo que pode pasar pois dentro dun ano que se acercan as eleccións municipais que en outras cuestións, non? Bueno, pois temos que rematar, pero mencionaba vostede o asunto do pregón, así que brevemente pregúntolle por esta polémica. Xa sabe todo o mundo que houve unha frase dentro dese pregón que resultou, pois, ou produciu, podemos dicir, un malestar en certos sectores. Era unha frase que falaba do apóstolo da Virxe do Pilar. En Zaragoza tamén se creou moita polémica por culpa desta declaración. Non sei o goberno local se xa zanxa definitivamente esta polémica ou se cree que teñen vostedes que facer algo ao respecto. Eu penso que a polémica foi en certa forma inventada, non? Ou polo menos exagerada polo Partido Popular, tanto de Santiago como o Partido Popular de Zaragoza, non? Creo que os problemas reais que teñen os veciños e veciñas de Santiago é no que temos que traballar e non neste tipo de polémicas, non? Ademais, hai que ter en conta que un pregón que se fai pois nun contexto de Antroido que pode gustar ou non, eso en función de gustos, non? Pero que nun contexto de Antroido onde a retranca, a sátira, pois o contexto no que máis habitual no que se move, non? Eu penso que nós o que temos que centrarnos en traballar diariamente para que os problemas dos nosos veciños pois se resolvan. Ben, pois deixámoslo ben, efectivamente era o pregón de Entroido, que non sei se o aclarei antes, o pregón que daba inicio a esas festas do Entroido na cidade, queda aclarado. María, moitísimas grazas por acompañarnos, como sempre, aquí no Preguntoiro. A vos. E a vostedes tamén, graciñas por atendernos. Un día máis volvemos a semana que ven con máis entrevistas.